seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mismo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe o mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, en as peixerías de Icos. Transportes e pescados Pablo. Do mar ao fogar. A noite aberta sacou ás rúas a centos de veciños o pasado venres, salpicados por distintos negocios de comercio e hostalería e tamén polos puntos de concentración de actividades na rúa, todos os asistentes gozaron dun ou doutro xeito desta iniciativa que pretende fomentar a actividade económica na vila. Reivindicar o pequeno comercio e revitalizar o consumo local son os obxectivos da Asociación de Comerciantes e Empresarios e o CCA con este evento que se repite por estas datas por segundo ano consecutivo. Non coñecemos os resultados económicos dos establecementos, pero si o balance positivo da asociación e, sobre todo, a boa acollida que a noite aberta tivo entre o público. Nos saímos á rúa para comprobalo. Ainda non me estrenei, acabo de chegar. Bueno, ainda temos un bo ratillo. Bueno, pois toda a noite pode ser que compre algo. Non viu nada por aí que lle chamara a atención. Nada, que acabo de chegar agora mesmo. E que lle parece esta iniciativa? Pareceme ben, que debían a facer máis veces. E aquí, vostede de aquí, de Chantada? Sí. Pero cree que anima un pouco pois, a comprar, a salir? Sí, por suposto, sí. Eu creo que sí, vaya. Pois a pasar moi ben. Moitas gracias, igualmente. Foron case 40 establecementos comerciais e empresas de servizos os que abriron as portas de 8:30 a 12 da noite e ofreceron desconto nos seus produtos. A súa actividade completouse cun total de 16 bares que ofreceron dentro desta iniciativa tapa e viño de Ribeira Sacra a prezo especial. Como ven, a animación musical das rúas foi unha das protagonistas da noite. Os músicos chantadinos da charanga garrafón.com, as pandereteiras e aras e este grupo de batucada puxeron a banda sonora na noite do comercio, que trouxo tamén algunha xente de outras zonas. De onde ven vostede? Da zona de Outes, da Ría Murxenoia. E coincidiu, bueno, que hoxe se celebra en Chantada a Noite Aberta do Comercio. Que lle parece esta iniciativa? Moi boa, a verdade é unha iniciativa moi boa, Nós viñamos a propósito, vim por isto. Conocina a través da moza que teño aquí, entón viñamos a propósito a se compramos algo. Teñen a carteira preparada? Home, a tarjeta se empeza a ferver, pero bueno. Xa lle botaron ollo por aí algo? Sí, xa fixamos algo de compras e seguiremos así hasta as 12:30. Ou faceremos un descanso para tomar algo e pois seguir comprando. É o que se ven, hai que gastar, senón isto non vai adiante. Claro que sí, hai que gastar nos povos pequenos. Claro, eu estou a favor do comercio pequeno, porque, bueno, tens un trato especial que non tens nas grandes superficies. A parte que se gana moito, entón hai que darlle ao pequeno, que é o que realmente che pode axudar. O grande non que se van acordar dun, así que a gastar no pequeno. E tamén a probar o viño da Ribeira Sacra, non? Eso, por Dios, que non falte. Ese tamén é outra parte do motivo, bueno, principalmente é ese, tomar o viño, que me gusta moito, é un dos viños que máis me gusta, o Mencía, entonces así aproveito tamén para tomar uns viñiños por aquí e ver algúns amigos tamén. Ademais da música, tamén houve entretemento para toda a familia. Os máis pequerrechos gozaron como é propio nos hinchables e nos obradoiros dispostos para ele na Praza do Cantón. Mentres os pais e nais achegáronse a todos os negocios abertos ou pasearon pola vila nunha fermosa noite de primavera na que o tempo acompañou a moito para esta segunda edición do evento. Bueno, que vos parece isto da noite aberta? Home, a mí parece moi ben. Por moitas cousas que se non tes tempo é sala xente, eu que sei. Unha maneira de sair á rúa, non? Sí, señor. E hai que gastar tamén algo. Por suposto, si o hai. Non sei se as rapazas foron de compra. Foron, acaban de chegar agora. A nena xa está estrenando a sudadera. Vos sodes menos gastadores? Os homens sempre, sempre. Mirando pola economía familiar? No, pero non somos tan consumistas, non é mirar a economía, eu penso que non somos aí tanto de gastar. Gastamos noutras cousas, o mellor. Que vos parece esta iniciativa? Eu non a coñecía, nós non somos de Chantada, somos de Ourense, certonos de vir aquí onde eles, moi ben. A parte está moi boa noite, moi ben. Nós aproveitamos que tiñamos aí unha roupa que cambiara, nunca tiñamos canda, e aproveitamos aí para coñer algo tamén,
Bueno, ven, siempre é unha cousa diferente, un día diferente. Así, pouco a pouco, cada un pues, fai un pouco de gasto, dai un pouco de... Eu fun cambiar unha cousa e xa comprei outra, o sea, que así aproveitando, sí. E atopaches descontos así interesantes? Sí, eu aquí na tienda que fun tiñamos un 30%, o sea que, bueno... Ademais, agora que, bueno, ven a nova temporada... Sí, aproveítase. E agora aquí cos rapaces, logo? Sí, están aquí pasando un pouco cos amigos. Coñecías algunha iniciativa así nalgún outro lugar? Bueno, nós vivimos en Ourense, ali sí que fan así máis a menudo, pero é normal, tamén é un sitio máis grande, pero está ben que fagan así nos pueblos máis pequenos tamén.